Imos coa información deportiva. Derbi galego na Superliga 2. O Rotogal recibe a visita do Arenal MB co obxectivo de rachar a xeira de derrotas e recuperar posicións na táboa. A Superliga 2 disputa esta fin de semana a súa 15ª xornada de competición. Terá un gran sabor galego polo derbi que se vivirá na Cachada. O Rotogal e o Arenal MB veránse as caras nun momento complicado para os dos conxuntos. Os boirenses queren recuperar o terreo perdido coas dúas últimas derrotas, mentres que o conxunto de Lugo precisa gañar para afastarse dos últimos postos do Grupo A. O Boiro Voleibol mira con esperanzas este duelo que chega nun momento no que os xogadores precisan reencontrarse coa súa mellor versión. A imaxe amosada pasada fin de semana ante os SWAC Canarias non foi a mellor do cadro adestrado por Adrián Alves, que xa afirmou que a falta de loita e de garra lastrou o equipo nas sillas. Logo dunha intensa semana de traballo, os boirenses afrontan este derbi con máis confianza e co obxectivo de volver a despregar unha defensa férrea, acompañada dun ataque menos errático e máis decidido. O outro lado da pista estará o Arenal MB, equipo que non está a vivir a súa mellor campaña. Os lugueses son agora mesmo oitavos e veñen de impoñerse por un claro 3-0 o Vigo Voleibol, sexto. O Rotogal agarda a un rival correoso en fase de crecemento que porá as cousas moi difíciles e que pouco ten que ver co que se enfrentaron na cuarta xornada, na que os boirenses impuxeron a súa lei por un disputado 0-3. Os boirenses quintos queren recuperar postos no Grupo A e todo pasa polo encontro de mañá na Cachada. O Rotogal e o Arenal MB mídense sábado ás 7 da tarde.